Que tal? Moi boa noite. Empezamos a semana de novo con visitas no noso plató. Como cada noite, hoxe temos a de José Rodríguez, máis coñecido seguramente como José Cope, que nos ven falar, a verdade, que do que queira, porque fai un pouco de todo este home. Moi boa noite, José. Boas noites, Xos. Dicía que do que queira, así que mellor o diriximos un pouco esa conversa, porque tes moitas frontes abertas. O primeiro, o estado de saúde, José, que te vemos aí coas muletas. Que pasou? Pois nada, un pequeno desliz. Iba cos cas, un can se leu detrás dun perro, tiroume, e caín que a rodilla no chan, e rompín a rótula por 3 sitios. Teño a rótula aí, a rótula máis a parte de atrás, pero bueno, en principio estou indo aos seminarios cas muletas, e gracias a que me axudan miñas fillas e o resto de alumnos da escola, entón, bueno, bien, estamos. Pois a parte do interese persoal por saber como estás, evidentemente, porque hai que explicar que imos falar dun home que nos vai falar de actividades físicas coas muletas, Sí, non é pero moi, que sí. coñeza a José sabe que poucas cosas o poden parar. Sí, a verdade que, bueno, é menos ahora mismo, ahora non podemos parar porque este mes temos todos os fines de semana seminarios de defensa personal femeninos ca Diputación da Coruña, entón, claro, vamos a ver, collerme no medio, xusto foi o mes que máis seminarios temos. Pois por iso imos empezar. Esta iniciativa xurdía case como proba, a ver como funcionaba, para ir a un par de concellos, os que sairan, e non hai concello que non vos pida, non hai concello que non queira repetir. A verdade que está sendo un éxito, non sei se superior incluso ao que ti prevías. Sí, a verdade que sí, cando empezamos este proxecto fai 4 anos, a verdade que costou entrar na Diputación, costou entrar, fixemos un proxecto bastante interesante, e bueno, ahora mismo, pois está, a verdade que ten moito éxito, nos concellos onde vamos, todo o mundo quere repetir, e bueno, levamos ahora mismo, este fin de semana debe ser o concello, o seminario 31, me parece, 30 ou 31, solo para a Diputación, bueno, temos outros máis que levamos feitos directamente para concellos, pero para a Diputación solo 31. E van unhas 1.200 mulleres participantes. A verdade é que ten unha acollida importante. Un número importante de mulleres, un número importante de concellos, iso permite que xa se vos coñeza un pouco máis e que o mellor sorprenda un pouco menos. Porque nun principio parecía que empezabas era, bueno, pues técnicas para enfrontarme a unha situación, e é xusto o contrario, son técnicas para evitar confrontacións e son técnicas para solventar o máis rápida e seguramente posible se hai unha confrontación. Iso mellor a xente choca ao principio, non? Pensa que vai aprender técnicas de combate e non, Sí, non. son técnicas de defensa e a mellor defensa é non ter conflicto. Eso, a mellor defensa é fuxir, é o que enseñamos principalmente. A fuxir de situacións e a evitar situacións. Prevención. O primeiro que presentamos e enseñamos sempre é a prevención, porque se non te metes nun conflito non fai falta salir. Entón, eso é fundamental. Estalo facendo, estás topando unha acollida, eu creo que sobre todo moi variada. O mellor pensabades, pois, bueno, pois, virá xente máis nova, que sae, que se pode topar en conflictos, pero creo que non poden ser máis universais. Hai mulleres de todo tipo, de todas idades, de todas condicións. Temos casos moi concretos, casos de aboas, cas fillas e cas netas, no mesmo seminario. Ven todas xuntas, e é verdad que, bueno, que se hai xente de 70 anos que me din, oye, me chaman antes de apuntarse, oye, mira, eu quería ir, non hai ningún problema, podes ir, porque vamos a ver, normalmente o que enseñamos son cosas moi sinceras, moi sencillas. Entón, é que pode facer calquer xente, calquer muller, calquer rapaza. Entón, vale calquer cousa. E que aí está unha das chaves, ten que ser sinxela, práctica, asequible, porque isto non é para deportistas. Calquera persoa se pode topar nunha situación e, por tanto, supoño que abrides a todo o mundo, non? Eso é. É verdade que, bueno, a resposta é moi boa. Non son seminarios de defensa personal como podes ter pensado, que xente pensa que vanme enseñar a dar golpes, non, é totalmente o contrario. Aparte, levamos no equipo a Madó que estuvo aquí nas Pontes moitos anos, psicóloga, doutora en psicología, e a que abre o seminario ela, con as pautas que as mulleres, e despois empezamos nosotros a traballar. E o máis fácil que temos últimamente, porque como veñen miñas fillas comigo, pois, ao facer esas técnicas, as mulleres se o creen, porque o problema que tiñamos nun inicio era que, claro, eu fai unha técnica, me ven a min e din, sí, claro, ti fala porque te mides 1,92 m, tal, pero tiñan medo neso. Entón, ora, cando ven facer as miñas fillas, comigo en riba, e que sale a técnica, pois, daquela é cando empezan, nada, digo, hostia, pois, eu tamén podo facer. Eso, o máis difícil que tiñamos ao principio era que elas se creeran que o podían facer.
Vos tedes unha entidade que está habitualmente colaborando, facendo cousas na contorna, por tanto, ti te vas a Fene, todo o mundo sabe quen é a tua agrupación, quen é José Cope, pero te vas a Ribeira e xa non hai ese aspecto coñecemento. E isto axudou que esteades coa Deputación, que agora mesmo a xente, que non sabe o que se vai a topar, o que se atopa ve que lle serve. Sí, a verdade que sí, temos en Rianxo, este fin de semana temos en Rianxo 85 mulleres apuntadas. E ainda me estaban chamando xe pola mañá que se había plazas. Eu, se o pabellón collen, a min me dá igual que haya 80 que haya 100. Obviamente, temos que parar moitos máis, non é moito tempo, porque son 3 horas o que facemos o seminario, pero, bueno, van collendo unhas pautas e funciona. É certo que 80 e pico son moitas, o mellor é anécdota ese número, pero realmente sempre tedes moita xente, baixar de 50 non creo que ocurra moito, verdad? Bueno, hai unha media de 30, 40 personas. 30, 40 persoas de media. Está orientado especialmente a mulleres, un colectivo que evidentemente sufre ataques concretos, sufre intromisións concretas, está un pouco orientado a iso, ao feito de que eres muller, con que te vas a topar polo feito de ser muller. Eso é. Desgraciadamente é así, o que está ocurrindo cada vez hai máis agresións, e, bueno, entonces cunhas pequenas pautas, unhas formas de actuación de como tens que camiñar na rúa, xa sirven para evitar un tipo de agresións. Fora de cámara contábame José unha novidade, na que viremos outro día, falaremos con tempo, pero xa que estamos agora, e non sei se o mellor van por aí os tiros, agora vas a escribir tamén. Bueno, escribiche xa, tocache publicar. Sí, vamos a ver, levo escribindo un libro desde o ano 2009. Escribí un libro, tiña un libro, agora con ese libro que tiña escrito sobre o sistema noso, que eu fundei un sistema no 2009 que é o Hankrafu, que é Kung Fu Kempo Krav Maga, principalmente, máis outras artes marciais, e ese libro, dividido en 3 partes, e agora sacamos a primeira, que é o tema solo para mulleres, depois teño un segundo, que estou xa en medias, que é un tema policial, é un operativo policial, solo especialista para... E depois o terceiro, que será, se chegamos aló, un para ambos géneros, ¿no? para todo o mundo. Sí, porque a xente asocia a vosa disciplina ao Krav Maga, porque moitas veces faceis seminarios desta disciplina, pero realmente o método que ti propós, o método que ti ofreces, xunta as tres disciplinas que son, non? Eu, cando empecé a internar novamente en 2009, bueno, empezamos a dar clases ás miñas fillas, que eran pequeniñas, como non era Kung Fu que daba, nin era, porque era a mezcla de todo, tuve que poñerle un nombre, non? Porque había xente que nos vía entrenar e que facedes? E non lle vou dicir, mira, estou facendo Kung Fu, porque non é Kung Fu? E non estou facendo Krav Maga, porque a mellor unha técnica que faigo especificamente non é Krav Maga. Entón, fundei o sistema, que o reconoceu a Federación Española como sistema, teño registrado e todo, e, bueno, despois de aí uns anos, conocí a Martín Luna e o sistema dele Krav Maga, e agora o que estamos dando, o que practicamos na escola é Krav Maga, principalmente, aunque o tema este para mulleres, como Krav Maga funciona, pero hai moitas cousas que necesitan un tema máis específico, entonces aí orientamos o compendio total. Se decíamos que José fai un pouco de todo, por tanto, poderíamos estar falando aquí de moitas cousas, e vos centrarnos noutra, que neste caso tamén ten moita relevancia para as Pontes. Estamos falando da Samurai. Se antes decía que non sabías se te esperabas que funcionaran así os seminarios, o que non te esperabas para nada, e iso que ti és optimista, é a brutalidade de nivel que acadou o Samurai. Estamos falando, perdón por a expresión brutalidade, pero que ainda sendo optimista, podía esperar que houbera moita xente, pero non o que está pasando coa Samurai, non? A verdade que a Samurai foi... Desde os dos primeiros anos costounos moito máis, pero despois a verdade que despuntou, e, bueno, a culpa é nosa, obviamente, temos que decir. A organización mimamos moito todo o que facemos na Samurai, desde a camiseta que se entrega ao corredor, hasta o vitollamiento, todo vai moi mimado, porque, bueno, é un evento que facemos con moito amor, vale? Porque gustanos o que facemos, e a xente... A resposta da xente, pois, bueno, a verdade que foi o ano pasado foi tremendo, co Campeonato de España, a verdade que quedamos a un nivel, nosotros, pois, somos bastante optimistas, pero, bueno, hai carreiras moito máis importantes en España que a nosa, obviamente, e teñen moito máis presupuesto que a nosa, que iso é fundamental. Estamos ahora mismo á altura deles, que, por exemplo, a Bestial Reis, que é dun amigo meu, teñen un presupuesto de 100.000 euros, 100 e pico mil, que xa está o Cabildo, e, bueno, teñen unha calidade impresionante, unhas cousas. Este ano pasamos a valoración dos corredores, quedamos por encima deles, a nivel nacional.
A proba é que estamos a meses aínda de disputa e evidentemente quen se espere se vai quedar sen escribir. Non porque non queirades, porque é absolutamente imposible ter máis xente. Sí, este ano limitamos as prazas a 1000 por unha única razón, que facémosla de tarde, vamos volver nuns inicios, facíamos mañá e tarde, era un pouco lío, eran uns sábados, e agora volvemos ao tema do inicio de sábado, tamén un pouquiño por non chegar tan apurados, porque o domingo eu chegaba ao lago ás 5 da mañá, eran as 11, salían os primeiros, e non me daba tempo a todo o que tiña que facer. Entón, facendo a sábado pola tarde, inda que cheguemos ao lago ás 5 da mañá, espero que me dé tempo para ter todo, estemos un pouco máis relajados. Porque o problema era o estrés que tiñamos xusto ese, inda que apuramos todo, temos todo moi tal, pero a min gustame facer as cousas ben, porque inda facendo as ben salen regular, entón gustame facer todo ben. Entón, eso leva un tempo, leva moitas horas, entón necesitamos ese tempo. Facémosla sábado pola tarde, empezan os primeiros, van salir ás 3:30 da tarde, entón tuvemos que limitar esas prazas a 1000, a mellor, teño aí, estamos estudiando, a mellor meter un pouco máis en función da demanda, que está sendo impresionante como estes últimos anos. Os 2 últimos anos quedámonos sin prazas, quedou xente fora, este ano pues, seguramente queden máis, por se viñeron 1517 o ano pasado, este ano solo 1000, pois vai, e temos ahora mesmo xa 545, me parece que había ayer anotados, e bueno, é unha das probas de Galicia que máis quitos ten ahora mesmo, cando é das últimas, porque é en xulio, non? E bueno, temos. Ti falabas das chaves do éxito, cuidar a proba, pero toda a xente que ven competir aquí, evidentemente uns ven competir máis que outros, pero todos se ven divertir. É fundamental que a xente se divirta, e eu creo que ese ambiente que rodea a Samurai é a chave desa diversión. Sí, o ambiente, a seguridade, porque eu dedico-me a seguros e a seguridade, entón, o fundamental é eso, darlles a xente que se podan divertir con seguridade, vale? Que non haya problemas de accidentes, que a verdade nos primeiros anos tuvemos algún que outro, e estes últimos anos estamos a cero, ou calquer cousiña, ou as cousiñas que poden pasar, pero nunca, non sabes, nunca de ni un obstáculo que teñamos problemas, nunca... Bueno. Para iso hai que facer un deseño propio, particular, e para iso axuda moitísimo a xente que o fai, porque lle gusta esta modalidade, porque a coñece, porque levas anos traballando con moita xente que repite, a que sume xente, e o espazo no que facedes. Creo que son dúas chaves. A xente coa que traballas e o sitio no que traballas. A verdade que a xente da organización e o tema dos voluntarios que veñen uns anos e outros, veñen repetindo os voluntarios, e a xente da organización que é fundamental. Son xente que lles gusta o que fan e dano todo. E despois, o espacio que temos é único e hai que cuidalo tamén, obviamente. Eu só lle vexo un problema. Un día se vai esgotar porque ata agora fostes capaces de arreglalo. E é innovar. Claro, innovas, cada ano hai novidades, hai cosas novas, pero algún día será moi difícil innovar. Supoño que xa che está resultando difícil agora meter novidades cada ano e que a xente se atopa algo novo. Pero creo que é o que máis traballo dá, non? Deseñar algo que sorprenda a xente, que cambie, e estades conseguindo. Sí, cada ano facemos algo novo, os obstáculos, bueno, empezamos con 40 obstáculos, 39 os primeiros anos, estamos ahora con 70. Entón, temos moito margen donde meter innovacións. E, bueno, estamos innovando no tema de camiseta, estamos innovando ano pasado, metimos aos élite máis aos starter unha camiseta dorsal que quedaron flipados, en ningún lado. Claro, ves a Samurai, pagas 25 euros por inscripción e levas unha camiseta ao final e levas unha para correr, que valen unha pasta as camisetas. Gastamos un montón de diñeiro en camisetas, en imaxen, entonces eso valoran moito, claro que valoran porque chegan a un sitio non... E, bueno, eso do ano pasado quedaron flipados, os starters non... Nai de ninguna carreira un starter lle dan unha camiseta de élite, porque eran, principalmente somos élite, non son moi clasistas. E, bueno, eso fixo que tuviéramos 150. Este ano se van quedar as plazas, xa están as de starter, están casi a tope, as de élite igual. Depois populares, temos un club de crossfit de Narón, os de Gaman Crossfit, que tiñen unha tanda peles, o ano pasado eran 140, este ano me parece que veñen 165, unha cousa así, máis os peques que teñen unha pila de cativos. A carreira infantil é solidaria como sempre para a Fundación de Gen, todos os que se inscriban e paguen os 10 euros de inscripción, vai todo, nosotros asumimos o coste da carreira e toda a inscripción vai directamente para a Fundación. É unha colaboración que levamos fai moitos anos, porque o presidente, ti conocíchelo, Alberto Amil, é moi amigo meu desde sempre, o pobre está, xa non pudo vir os últimos anos porque está cunha ela terrible, está aí luchando
que desde aquí lle mandamos unha aperta forte, e gracias a él, pois, estamos facendo isto solidario e con todo o cariño que podamos. Eu comezaba esta conversa contigo cando falábamos dos seminarios preguntando se o mellor te sorprendeu a ti mesmo, se estaban resultando as cousas moi por riba do que pensabas, vale, que existo, sei que eres un moi optimista. Aquí, se te imaginas hai 10 anos, cando tías na cabeza Samurai, imaginarías isto aquí agora? No, que va, o primeiro ano, así xo sabes, o primeiro ano tuvemos que poñer un aval de 30.000 euros a Endesa para que nos deixara utilizar as zonas, para facer as zanjas aquelas que fixemos, que despois nos deixaron, cando se acabou a proba, chamoume o Endesa e me dixo, oye, un éxito tal, e seguramente que o ano vas necesitar esas pozas, pois deixas aí, o aval xa cho devolvemos, deixámoslo, porque o aval era para que lle volveramos a poñer todo como estaba. Pero nos costou. O Concello aquí, cando falei con Chicho, me dixo, se te ocurra, poñer un obstáculo na zona verde do lago, que igual machacas o terreno. Despois, anos posteriores, vimos que fixeronse probas de bicicletas que deixaron aquelo como deixaron, e a nosa o primeiro ano tuvemos moito problema con eso, porque tampouco se sabía que era unha carreira de obstáculos, nadie conocía. Nadie conocía o que era, e nosotros fomos pioneros, e claro, a xente dixo, bien a xente con barro e tal, e dixeron, igual, e bueno, daquel ano a ahora, pois, Samurai conócese en toda España, en Portugal, en moitos sitios fora, porque veñen corredores, os últimos anos veu xente de Francia, frente a Inglaterra. Como anécdota, o ano pasado, a que quedou segunda no Campeonato de España, foi unha italiana que non estaba clasificada para poder competir. Ela chamoume, me dixo que quería competir en As Pontes e quería competir en élite, e élite só era o Campeonato de España. Entón, tuve que falar ca Federación, ca asociación que organizaba o evento, o campeonato, e mira, ven esta chica que quere participar, pero ela si gana non ten opción, ela sabe que non ten dereito ao trofeo, sí, pero quere participar. Unha chica italiana que quedou segunda, cando chegou a Xalo lle entrevistou e dixo, segunda e tal, dixo, non, eu estou descalificada, porque ela non era española, non podía, pero quedou segunda, é unha italiana. Unha chica que veu, conocía con Samurai de oídas, quería vir participar, e a verdade que foi un pedazo, depois veu xente, bueno, temos moitos anécdotas, un canadiense, non é xente que veña de Canadá especificamente, están de vacacións por España, e aproveitan, e se escriben uns anos, eles saben que van vir a España, e se anotan para a carreira, temos xente, a verdade que de moitos países. Unha proba na que a xente quere estar. Antes de rematar, José, se empezábamos con conversa, rematamos con información. Que tempo ten a xente ainda para anotarse? Cando sería a proba? Que condicións hai que pasar? Damos esta información, se te parece, antes de pechar. A proba é o sábado 14 de xulio. As inscripcións están abertas hasta o 20 e pico de junio. Se non se cerran antes, porque se agotan, claro. Xa hai ahora mismo 3 tandas populares que están agotadas, xa están cerradas. Bueno, vai habendo plazas. Os cativos tamén se deben inscribir pola web, máis para reservar o tema de camiseta, poden reservar camiseta para os cativos, que fan a reserva a través da web, e o día da proba, pois, como os cativos sempre deixamos, pois a mellor sempre deixamos, salvo que teñamos moito overbooking, pois deixamos que se escriban tamén aquel día ali, e así despois, pois nada, a inscripción é a través da páxina web nosa, tes un link que che leva directamente a Championship, é moi fácil a inscripción e todo. Pois José Rodríguez, José Cope, que está detrás desa Samurai, dos seminarios e tantas outras cousas. De feito, cando estea ese libro, esperamos contar contigo para falar tamén dele, falar de outra mosca máis na vida de José. Sin problema. Pois hoxe veo ata aquí a contárnoslo. Un veciño das Pontes que organiza actividades que na Televisión das Pontes evidentemente queremos contarche e agradecemos que estés pendente delas. Grazas a todos e a todas, volvemos mañá. Boa noite.